Gracias, presidenta. Eu, señor conselleiro, de verdade que non sei como mundo abrallado ante os logros de Galiza e o goberno Feijó non nos coloca unha plaza, unha en Washington, outra en Bruselas. Ou... Claro, somos, de verdade, e que vostede non se bica na boca porque non pode. Está enamorado, que é alucinante. Creo que en Alemania están pedindo ya a Feijó que cambie de nacionalidade para poder ser presidente de Alemania. Grandes éxitos tremendos, ¿eh? De verdade, eu non sei si é descaro, si é porque pensa que os galegos e as galegas son e somos imbéciles e non nos enteramos do que está pasando no noso país. Pero, dende logo, foi patético escotarlle a vostede falar de como está a situación do noso país. Pero que, ademais, é ainda máis patético cando fala de que no Estado se incumple o déficit, o ministro lle bota a culpa ás comunidades autónomas e á Seguridade Social, porque a Seguridade Social, señoras e señores, non ten nada que ver co Goberno Central. ¿Eh? Non é responsabilidade do Goberno Central ter a Seguridade Social na situación na que está, pero se hai o colmo que o conselleiro ademais recolla que os enfermos e enfermas de hepatitis C son os que nos acabaron por fastidiar as contas. Indecente. Indecente, porque vostedes entenden a solidaridade do sistema como caridade. Así todas as medidas que toman son medidas caritativas que lles deberon de propoñer dende Opus Dei, porque non se entende que isto podan ser medidas políticas. Pero se esqueceu, o ministro esqueceuse vostede tamén cando fala dos problemas que ten a economía galega e a economía do Estado de falar do peso da corrupción. Non falou do peso da corrupción que xa está tasado pola Comisión Nacional do Mercado de Valores en 48.000 millóns de euros, é dicir, o 4,5% do PIB, é dicir, superior o 4,2% de reducción do déficit que se acordara con Bruselas. Polo tanto, si esa corrupción que vostedes amparan e acabamos de ver que amparan votando en contra de que se abra unha comisión de investigación sobre o uso fraudulento dos cartos públicos, amparando a corrupción, vostedes lle botan a culpa a outros factores como as persoas enfermas de hepatitis C, por exemplo. Pero tampouco falou vostede do que supón en esta situación ese desvío de diñeiro a paraísos fiscais. Tampouco falou deso, cando hai moita xente deses amigos seus implicados en estos paraísos fiscais, os que vostedes, ademais, lle siguen dando negocio para que sigan desviando diñeiro a paraísos fiscais. Tampouco falou vostede da influencia que tivo nos resultados económicos tanto a baixada no precio do petróleo como o abaratamento do diñeiro. Todo é un éxito do señor Feijó e das súas políticas, e o que non é un éxito non se nomea. Galiza cumpriu o déficit, pero tamén debemos de saber a conta de que cumpriu o déficit. Os ingresos, o déficit vai en función de ingresos gastos. Os ingresos veñen das transferencias polas competencias e polos impostos cedidos e a participación nos impostos do Estado. Claro, en ano electoral baixamos os impostos, porque queda moi ben baixar os impostos. Pero o problema é que para o ano 2017, se os ingresos veñen fundamentalmente de impostos, baixamos impostos, evidentemente vamos a ter un ano moi negro, pero xa pasaron as eleccións, que é o importante. Entón, agora estamos en campaña electoral e non pensando realmente no futuro deste país. Pero, ademais, vostedes apoyaron este cumplimento do déficit, primeiro, en non abonar o persoal público os cartos que lle deben, nin recuperar o persoal público os dereitos que lle usurparon. O PIB medrou un 3,2 en 2015, pero vostede non di que medrou un 4,9 menos que hai 8 anos, que no 2008. É dicir, que estamos 8 anos con 8 anos de retraso. Galiza chegou ao 92% da media da Unión Europea en 2008 e agora estamos no 83%. Distanciámonos de Europa. Tamén se distancia o Estado español, que en 2007 tiña o 105% e agora supón solo o 94%. Galiza cumpriu o déficit nun contexto de débeda pública do 100% do PIB, coa consecuencia
para cumplir este déficit dun desemprego de máis do 20% da poboación activa, o incremento da precarización dos novos postos de traballo, que deso vostedes non falan, falan de creación de postos de traballo, pero non falan que por cada posto de traballo dos que se creaban antes, ahora se crean tres, porque son a tempo parcial, con menores salarios e con menos dereitos. E, polo tanto, isto implica tamén unha baixada na contribución á seguridade social. Polo tanto, son as súas propias políticas a que están favorecendo que a seguridade social recaude menos, moito máis, ademais, cando siguen apostando por políticas de subvención á contratación, subvencionando a cota empresarial da seguridade social e, polo tanto, descapitalizando os ingresos da seguridade social. Pero tamén conseguir o cumplimento de déficit supuso a migración da nosa mocidade máis formada, a perda de poboación, o envellecemento da poboación, a desindustrialización do noso país, o abandono da sanidade e a precariedade do abandono da investigación e a precariedade na sanidade, os servicios sociais e a educación. Un cumprimento baseado nas políticas de recortes. Só temos que lembrar que a reducción do orzamento de sanidade que vostede aí alababa no Estado entre 2010 e 2015 foi de 24.500 millóns de euros. En Galiza, no ano 2015, destinouse a sanidade globalmente un 20% menos que no orzamento máis alto dese período e un 30% menos no capítulo de persoal. Así temos a sanidade. Así hai unha manifestación para 12 de maio reclamando unha sanidade digna pública, reclamando que non se obrigue as persoas, os pacientes, a ir á sanidade privada. Pero tamén temos outros exemplos na súa política, como a prórroga de ENCE, a eucaliptización do noso país, unha economía netamente importadora, con unha balanza comercial negativa, que é a cuarta no ranking estatal de importacións, un déficit galego que é maior que o español en importacións. Galicia forma parte das comunidades económicamente periféricas que abastecen as economías centrais na que se concentra a actividade económica. Galiza salienta no suministro de leite, carne, peixe, madeira de baixa calidade, manufacturas metálicas para que se traballe en outros lugares, enerxía disponible para consumo final, debendo soportar o seu impacto no territorio. O papel da nosa economía ven determinado pola importación masiva de fósiles e polo protagonismo e dependencia das grandes multinacionais. Non se aposta polas empresas galegas, é mentira. A tasa de emancipación da mocidade galega sigue empeorando e a confianza dos consumidores descendendo. Sigue reduciéndose o peso dos salarios no Producto Interior Bruto. Seguen registrándose unha media de 7 desafiuzamentos diarios. Segue a emigración da mocidade. En Galicia hai 120.000 mulleres e 106.700 homes en desemprego. Vostede solo fala de desempregados. Nunca se acorda que a maior parte da poboación desempregada son mulleres e que a poboación máis precarizada son tamén mulleres. A comezo de 2015, algo máis de 53.000 persoas tiñan reconocido o dereito a prestación. Unhas 38.000 recibían asistencia, o 30% estaban á espera. Esa cantidade foi subindo e agora máis do 30% están en espera desas axudas que xa tiñan reconocidas. Remátaseme o tempo, pero non quero tamén deixar de recoñecer que as súas políticas fai que dependamos máis que nunca de investidores estranxeiros a conta de entregar os nosos mercados, o noso capital industrial e o noso recortado servicios públicos, os mercados financieros globais, como ocurriu e está ocurrindo co novo hospital de Vigo ou como ocurriu tamén con Barreras ou con toda a contratación pública. Unha economía baseada na precariedade laboral, na dependencia enerxética e financiera, os sectores con baixo valor engadido e a privatización dos servicios públicos. Unha política que só crea emprego no sector servicios, vostede mesmo dixo, no sector servicios é onde se crea emprego, pero tamén é certo que no sector servicios é onde as condicións laborais son máis precarias, onde a eventualidade é maior e onde os salarios son máis baixos. Polo tanto, se está creando unha economía outra vez baseada en sectores de pouco valor engadido, en sectores
sectores que non xeran riqueza no país, como é o sector servizos, como é o turismo ou como outras actividades que non son industriais. Queda moito que decir, o guardo para réplica, pero dende logo é decepcionante escoitarlle a vostede falar dunha Galiza que só existe no imaxinario do Partido Popular. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario da AGE, ten a palabra o señor Sánchez García.